tardes a todos e a todas. E damos comezo a sesión plenaria extraordinaria urxente martes de nada, como primeiro punto do orde do día, corresponde notificar se procede a urxencia de sesión. O sello de sesión é por as obras do POS, que remata o prazo de presentación da plataforma mañá. E antes, pois, non dou tempo, pois, a maioría dos concellos a ter o preparado, de todo nós. Votos a favor de notificación da urxencia, votos en contra, abstencións. Como segundo punto do día, a toma de posesión da concelleira electa dona Silvia Cao Tubío. Ben, o día 17 de xaneiro presentou a renuncia, pois se Cao e se tomou coñecemento da renuncia no pleno do 27 de xaneiro. Chegou a credencial o día 16 de febreiro dentro da Xunta Electoral e se lle comunicou a interesada o 17 deste momento, deste febreiro. O 22 presentou as declaracións correspondentes e procede hoxe pois a súa toma de posesión. Dona Silvia Cao Tubío. Está presente? Sí. Hola. Hola. Xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Por imperativo legal prometo, e prometo pola miña consciencia cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleira con lealdade a todas as veciñas de Lousán. Ben, pois boa noite e da benvida ao pleno de Lousán. Se quere, pase a ocupar o seu espazo. Desexamos que moitos éxitos nos colaboración con concelleira. Gracias. Aprobación se procede da participación do Concello de Lousán no Plan Provincial de Cooperación ás obras de servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos 2017. Ben. Ben, esta foto que estou pasando agora é para máis ou menos clarificar o máis posible os datos, non? Desde o plan deste ano e das modificacións con respecto ao ano pasado, que son máis que estas, pero as outras supone que se deron tempo a mirar o GOP, que creo que tamén iba na documentación, non? Se lle viu a documentación o GOP, non? Pois aí podían tamén, se tiveron tempo, pois mirar as bases, non? Decirle que os plans do 2016, os tres que houve, o POS, o PAS e o PAI, sumaban 649.774,94 euros, como teñen aí en negrito. Que dentro do GOP se lle vi na página 2 e as líneas de subvencións desta Diputación que se suprimen no servicio 2017 son as que de seguido se indican, se suprimen. Pero que é importante salientar que para que estas actividades e investimentos continúen realizándose, os concellos deberán consignar nos seus orzamentos a cantidade que ata agora financiaba a Diputación con subvencións finalistas. E fai unha relación delas, que son estas que eu les describo nese papel que les acabo de pasar, que a cantidade que nos correspondeu o ano pasado, non? Todas elas, que non as vou ir detallando, son actividades, pues, tanto actividade como investimento cultural, deportivas, promoción económica, actividades de investimento, turismo, desenvolvemento de servicios sociais, como pode ser o centro de día, políticas de igualdade, como o fomento de emprego ou as actividades de envellecemento activo. Todo iso queda suprimido e temos que consignalo, pois, dentro do noso orzamento, con recursos propios, a partir desta convocatoria. Eso sumaba o ano pasado 68.689,69. Este ano, o POS, todo este plan, son 611.019,48, o que supón, como aí ven feita
a resta, pois 38.755 euros menos. Pero a iso hai que restarle tamén esas outras líneas de subvencións que agora acabo de relatar que venían no BOC, que son 68.672,69. En total, a suma é de 107.438,15 euros menos que a día de hoxe temos nesta línea de axudas do Plan de Diputación 2017. Vale. Era para que aquí veran, resumido, creo que está o máis clarificado posible el gráfico para que podan consultar. No plan, este ano se divide en tres partes, son igual que o ano pasado, ainda que se chama de xeito distinto. Achega 2016, achega 2017 e o PAI, o préstamo, tamén 2017. Vamos a... vostedes teñen a documentación, non sei, creo que había nun dos capítulos un cambio que se fixo logo, pero interno. Ao final, era que nun dos gastos que metíamos se redistribuíron o que é de gasto corrente. En vez de meter o recibo do lixo, como mañá comentamos na Comisión de Seguimento e Control, Podías esconder un poquito eso, perdón? se podías esconder eso, porque eu non teño outros meus papeles e aparte non sei o que dixo falaste esa mañá. Ou non podes estar romper, Pero non entendí ao principio que dixo. O que estabas comentando agora, Xulio, se podías esconder un poquinho. Sí. A ver, ao longo desta explicación vou a ir nomeando plan por plan, e logo cando chegue a ese xa me deterei e explicarei. Queres explicar o da mañá? Non cierto. A mañá, non vamos a volver a decir a repetir a comisión da mañá. Claro, pero quero, porque como non estuve, e non podía estar, non sei por qué, porque iba sempre ahora a celebrar pleno, quero se podes esconder un poquinho, solamente para saber. Os detalles que cambiaste, sobre todo. Iso vamos a explicar. Vale, gracias. Ben, en canto no préstamo 2017, que é o PAC, aí metemos en amortización de débeda, nos, a día de hoxe, deixe-me que os datos, a día de hoxe temos a longo prazo coas entidades 83.723 euros, bueno, con 89 de débeda. O ano pasado pagáronse 800 euros de intereses. E este ano pagaremos máis ou menos 805,15. Pagaremos máis ou menos, pois moito menos porque se amortizou. Non temos a mesma débeda agora que teníamos ao principio do ano pasado, co cual, ao ver menos débeda, pois tamén menos interés. Entón, o que di o plan, que vostedes puderon ler no BOC, é que a porcentaxe mínima que hai que adicar a amortizar. Nos non adicamos a mínima, sino que sería un 4,32. E de onde se quita esta porcentaxe? Pois que é a porcentaxe de débeda que temos que se quita. Os anos ten unha débeda a longo prazo de 4,32%. Entón, teríamos que aplicar eso. E serían 7.000 como mínimo. Serían 7.669,12, pero vamos a aplicar realmente o 7,02, que son 12.474,03. E o resto vamos a dedicar a inversión. E a inversión que se mete neste plan será o camiño que vai dende o cruce da planta de Serbia ata Serbia, que está deteriorado, moi deteriorado, como vocês poden contemplar. No seu momento houve aportacións, incluso dentro do grupo de goberno, que porque se facía esa parte do camiño non se facía pois do interior de Serbia. Saben que está proxectado aí o saneamento, e o saneamento vai dende unha das últimas casas de Serbia ata onde se coloca a depuradora, e entonces habería que volver a reabrir a obra que se paga con en este plan. Na chega 2016, que se chama así, que é outra parte, pois aí se mete. Habría, se miraron a convocatoria, habría que meter facturas pendentes, que chegou unha aclaración a semana pasada de la Diputación, que serían as que estiveran aquí como pendentes antes do 31 de agosto. E as que estaban aí son as mesmas que están agora, que superan o PMP, o plan promedio medio de pago, que son 14.636,44, que son de Unión Fenosa e gas natural. Vale, por que se produce, se preguntarán, por que se están esas facturas aí antes do 31 de agosto? Bueno, eso estamos en conversas ainda a semana pasada.
É unha aclaración que fago como un inciso que non ten nada que ver, se quere, pois non é para aclararlo aos concelleiros. Está pasando que a facturación a emiten dende unha empresa que contratou tanto as suministradoras de enerxía eléctrica e mandan a través do FACE a facturación e logo tamén nós temos que ver a facturación en papel para ver o consumo que corresponde, ver o CUP e cando chegan non coinciden, cando non coinciden as devolvemos, as volven a remitir. Estamos tras moitísimo traballo en contabilidade. Estamos intentando que a empresa en reunións sucesivas corrixan isto, pero isto produce que a veces se queden facturas aí que entraron fora do seu prazo, pero que corresponden a unha anualidade anterior, total, as que están xa clarificadas e que figuran como débedas son 14.636,44. Entón, neste plan entra eso porque é de obrigado cumprimento, debe ter as facturas que estaban con anterioridade a esa data, e despois entra o proxecto Camiño Cruce CES Subida a Frime e outro, que é o Camiño de Crons á Igrexa Camboño. O título, bueno, están aquí os proxectos para que os poidan ustedes mirar. Se titula concretamente Camiño de Crons á Igrexa Camboño e outro. E o outro é a subida ao pasar CES, a parte máis con maior desnivel, que é que sempre, ainda que se lle faga riego, como ten moita pendente, é onde máis erosionan os vehículos e se vai a facer un aglomerado. Estas duas serían en aglomerado. E tamén a que está dentro do límite do son en Camboño, onde acaba o Concello do Son, ata a igrexa, de toda a que vamos a fazer ese primeiro tramo, tamén está moi deteriorada, ten moitos baches, e como poden vostedes comprobar se chegan ata ali. Eso sería, entre as dúas, 109.673,09. Despois hai outro que se chama Acceso a Pousada e outro, e ese outro é Acceso a Berrines. Este ano anterior se fixo o acceso a Berrines unha parte, é como unha Y, se fixo unha pata, e agora o que vamos a facer é esta subida a la dereita. Entraría xunto con acceso a Pousada e outro. Se suman estas dúas, que van en principio en riego, porque hai ampliación nos laterais e consideramos que primeiro facer o riego para que asente a parte ensanchada e logo máis adiante aglomerar sobre todo esa subida polas mesmas razóns que agora, pero vamos facendo según nos permiten os nosos recursos. Serían estas de 40.830,87 que suman as facturas e estes dous proxectos que acumulan ou que aglutinan 4 horas sumarían 165.140,40, que é a chega 2016. Logo está o complementario. Estas bases nos din que temos que contemplar e presentar proxecto por un mínimo dun 20% de toda a chega global, que serían sobre uns 122.000 euros e pico, pois polo menos eso que o temos que achegar. Presentar proxecto por eso. Entón, presentamos eso mínimo, co cual todos os concellos estamos presentando un pouco máis, por se acaso se aplica, se nos di que pode que haxa remanentes, que as baixas que teña a Diputación, que pode que quite outro plan. A día de hoxe os datos son os que vostedes teñan de aí e isto é futurible, pero nós temos que enviar. E as obras que contemplamos aquí son Camiño Croído Seoane, voy a reproducir o título tal cual ven no proxecto. Sí, Camiño Croído Seoane é outro. Ese outro é Acceso a Figueroa. Camiño Croído Seoane e Acceso a Figueroa. E estos, vou mirar por si acaso, mentre eu leo outro importe vai a vostede buscando, señor Rial, Martínez Rial. E sería esta obra, unha 84.974, non me pone porque teño que facer a suma, máis 38.448, que son uns 190, o sumamos agora e llegamos a que sumen aí. E logo outro proxecto é a pavimentación vial principal en Carantoña e outro é Arxellas. O de Carantoña sería o que é toda a entrada e subida da aldea sen nada máis, iría en formigón, onde están os cruces das tuberías, o faríamos con adoquín para poder ser máis fácil de localizar calquer avella que houvese. Esa sería 58.253,84.
e a do interior das sellas, que é a segunda parte, porque a primeira xa se fixo, sería 34.740,67, que van aglutinados os dous no mesmo proxecto, vale? Entonces, a primeira, para resumirte isto, Camiño Fluido Seane e Acceso Figueroa, que van todos nun, serían 122.723,37, que sería o 20% mínimo que nos mandan mandar como complementario, vale? Mínimo. E as outras dúas, porque nos mandan que iso é o mínimo e todos facemos o mesmo de presentar a maiores a outras inversións. Vale? Dígame. Miramos despois, vale? Por si acaso, por si teño aquí algún dato que este errado. E estas son as obras, tamén está aquí unha lista que creo que se quede tamén facilito, que está un gráfico, está moi pequena, pero que é onde están todas estas obras, para que vexa, está ben desglosado por achegas do DC7, DC6 e préstamo DC7, todas as cuantías das mesmas e desglosadas cada unha delas. Si queren, despois tamén este non de fotocopiar, si queren de fotocopio para que podan ter con esa documentación. Ben, algunha intervención con respecto... solamente decir antes de rematar na exposición que teñemos informes de intervención por aí. Con respecto ao préstamo, estes anos o que se pode incurrir, e se di que se pode incurrir en incumprimento da regla de gasto, porque como expliquei moitas veces xa neste pleno, non deberá ser así, pero a Diputación nestes últimos anos, co PAI, en realidad, en vez de o que desearíamos todos os concellos sería que nos viñese esa achega como unha axuda máis, como un plan máis, e non que nos viñese como un préstamo. Está vindo así, os concellos que estamos acolhendo, o Lousame é o segundo que o terceiro que se acolle, aplazaron 2 anos, xa saben, no volvero, teníamos que empezar a volver este ano, pero se aplazou, e que se vai a seguir aplazando, iso que nos trasladan, pero iso non vou como non é ni misión miña, eu según vayan chegando os comunicados, os trasladarei. O que si temos que estar aquí intentando cumprir, na medida do posible, é a estabilidade. Hasta agora se cumpriu. Se non, nese momento hai que facer o pez. Por que se produce inestabilidade? Pois porque o provoca que sea o PAI. O vir como préstamo, ven polo capítulo 9 de ingresos. Entón, para haber equilibrio, ten que haber equilibrio entre os ingresos en certos capítulos e o de gastos. Nos vamos a facer o gasto, pero non temos o ingreso nos capítulos que corresponde, senón que temos como un préstamo. Entón, se se producen ingresos ao longo do ano que non estaban previstos no orzamento inicial, eso se pode equilibrar, como veu pasando estes anos. Si non se producen, pode haber un desequilibrio, procuraremos que non o haxa, por eso o punto que vai seguinte do pleno, pois tamén se foi xogando con eso, e explicarei no seguinte punto da orde do día, para que seguramente vayan a haber máis gráfico. Eu quería secretaria que pode pasar eso, pero ao longo deste ano, polo que levamos observado, e estive mirando agora mesmo o que temos avanzado do orzamento 2016, a liquidación, por os datos que temos a día de hoxe, creo que vamos a cumprir todos os parámetros que debe cumplir a liquidación do orzamento do 2016. Polo que vamos vendo, todavía estamos sin fechar a liquidación, sin facer a liquidación definitiva. Intervención, se ficamos por sempre pola mesma orden. Non sei a primeira. Normalmente o que facemos é empezamos con maior representación, pero como hoxe vostede chega, se quere intervir... Foi imprudencia pura. Vale. Antes de nada, xa chega a boa, por chegar, e por ver unha pintura de expresión. Eu chamo-me Julio, de momento, Manuel Daniel. E outra, que eu sepa, a alcaldesa dirígese a toda a corporación, que non se dirige a mí só. Fixaste unha apreciación, eu quero che dicir que... Non se estou entendendo. Antes dixestes que se che podía explicar porque se estaba dirixindo a min. Eu creo que se dirixe a todo o mundo. Non, pero, o sea, pois, perdone, que consten antes que eu referíame a que, como te estaba explicando a ti, aproveitar a oportunidade que este necesitan, porque eu non tinha ni puta idea. A mí xa me pegou a mañá. Pegou a mañá, claro. Ese é o meu punto tamén despois. Perdón. Unha pregunta
isto, vamos a ver. A modificación de crédito do pai corresponde ao pai do ano pasado. Ese é o segundo punto, ya non tengo. Bueno, xa, pero Sí. unha pregunta Sí. vale. Entonces, aquí non podemos xogar e mentir con este cuadro. Hombre, vamos a ver se vamos a facer unha modificación de crédito, vais a aprobar despois a modificación, supoño que se aprobará. A calidad de mentira, según vostede. Claro, porque aquí vos Fernando 649.000 está metendo o pai de 2016 íntegro, vale? Entonces quito deste ano. No, perdón. Pero vostede acabe que llevou a razonable hoxe. Vale, claro. Entonces, aquí está íntegro as partidas todas que viñeron do 2016. Aquí está pendiente unha partida que usted non suma. Sí, o remanente. O remanente. Pero que remanente, se me paga de... Actualmente non está, non? Actualmente non está. Vai haber un remanente. Vostede acabe que logo llevo a decir que vostede afirme aquí, nós tomamos conta que vostede ten noticia e pode afirmar. No, igual que todo o mundo, porque todos os anos o remanente, usted sabe, eu si quere, mire, porque vamos a ver, aquí a mí o que me parece mal é de que estemos poñendo en dúbida os planos da Diputación cando eu podría facer unha valoración dos anos anteriores cando se estaba gobernando. Eu non entro nisso para nada. Bueno, pero que eu entro porque ahora mismo no primeiro plan único que se presenta, que a nós parecenos obxectivo, vale, resulta de que xa estamos poñendo números rojos, cando é ao contrario, hasta a hora da Diputación, home, os 15 ou 16, melloraron os ingresos da Diputación cos concellos, esos son números reales, están aí. Estamos quitando un atento e logo contesto e cando acabe. Vale, claro, é que, vamos a ver, non podemos oller e decir, oye, mira, aquí van nos dar 38.000 euros menos. Aquí, claro, pero que, vamos a ver, isto non, estamos a principios de ano, vostede sabe que están os presupuestos sin facer, tanto os nacionales, que son os que van a surtir parte dese remanente que ten a Diputación, iso é ano a ano, iso fixose todos os anos así, vale? E a raíz deso que pasa? Que como se eliminaron moitas das subvencións que había nominativas, vale? Agora resulta de que ao igualarse, como se igualou. Non, siga que lle vou aclarar. Claro, usted pode aclarar o que queira, eu con números tamén lle canto. Entonces, eu que sei é que nós vamos recibir, estáse recibindo máis cartos do que se estaba recibindo ca anterior Diputación. Entón, non vamos a engañar, porque aquí usted pon que se suprimimos, pero aquí nós vamos a dedicar 268.000 euros a gasto corriente, cando nunha reunión de portavoces, vostede dixo que iba a pagar as facturas de máis de 90 días, porque obrigatoriamente a Diputación mandaba, e co resto que iba a pagar gasto corriente. Iso dixo aquí nunha reunión de portavoces. Ou eu agora... Iso dixo vostede aquí nunha reunión de portavoces. Usted acabe todo que eu lle aclaro. Era iso. Vamos a puntualizar dende o inicio. Eu vou invito a vostede a que colla estes datos que eu lle facilito, que colla o que están publicados públicamente, non colectivo. Non, as cifras que eu poño aquí están publicadas, as que se lle otorgaron ao Concello de Lousán, en concreto. Eu reflexo tal cual están, asumo, vale? Por que fago isto? Para despois ver as inversións e para tamén aclarar o complementario que pode ou non ser, por iso incidir. E eu repetín en todo momento, a día de hoxe. Eu non ocultei información ni intentei tergiversar. E se me pasou, gracias por apuntarme o do gasto corrente e decir por qué. Que debemos de ventaxa este plan de inicio e o comentei xa nesa comisión a que vostede fai xunta de portavoces de referencia. Sí, pero eu vou aclarar porque aí mesclou vostede varias cousas. E quero aclararlo porque todos nos podemos confundir, vale? E o que dixen aí, o plan é todo un plan único. Entón eu non falei da chega de C6, do PAI, falei de todo, vale? Entón o que se dixo é que, obrigatoriamente, con unha da parte deste plan único, había que pagar as facturas con que superase, e logo aclararon, tamén dixen antes, que chegou unha aclaración a semana pasada, porque todos os concellos estábamos igual, que dixeron, porque había dúbidas, 60 días desde cando? Desde que entran, desde que se registran, desde que se aproban contabilidade, desde chegou unha aclaración, e a podo facilitar cando queira, que lle pase el registro, que decía que eran as facturas presentadas
antes do 31, que entraran antes do 31 de agosto, vale? Entonces, son esas, para nós eran as mesmas, pero para algún concello lle cambiou bastante a cousa. Sería igual que fueran os 60 que fueran estos, pero para algúns concellos se cambiou bastante, vale? Esa cifra estaba reflexada aí. E logo se dixo que desde o primeiro momento que foran pensando en alguna actuación se querían, pero non nesta última xunta, na anterior, e que había unha obra, e dixen textualmente aquí diante dos compañeiros, que era unha obra que era esa que era inamovible, que xa tíamos decidida e que era, e o dixen, e están sentindo a súa compañeira, que era a de Serbia porque estaba destrozada. E que despois non foi nesta, foi na anterior, Xulio, o señor Paradela. Non foi na xunta de portavoces. A ver, hai acta levantada. Non, que foi unha anterior a esa, señor Paradela. Foi unha anterior a esa. E se volveu a decir. Hai que pagar as facturas porque hai que pagar. Hai un plan que é o PAI, que sempre incido en que debera ser de outro xeito, non como préstamo, e tamén o dixen nesa reunión, e que íbamos a ver que é o que nos conviña, porque non nos parecía tampouco unha boa xestión, sino unha mala xestión. Si pagamos este ano mellor 400 euros de intereses imos a pagar, e temos que prescindir, si pagamos 83 agora, amortizamos, e nos amortizamos 83, porque podémoslo facer. Quedámonos sin 83 para invertir, por aforrar 400 euros de intereses. Vale, entón, o que facemos é que nos piden as bases, que o endeudamento que temos a longo prazo, o Concello, que é un 4,3, neste caso, que ten que ser como mínimo obrigado. E nós o que facemos é máis que duplicámoslo, vale? E pagamos eso, sigo. E logo deixamos que o resto, que había un plan que íntegro iba a ir a gasto corrente. Eso foi o Xami Díaz. Non, eso foi que vostede confunde. Eso que dixe nesa reunión. Hai un que íntegramente vai ir a gasto corrente. E expliquei por qué. E que si lle vexo este plan de ventaxe, e lle vemos todos os alcaldes, esa ventaxe. E é que si vai a gasto corrente, o que fai é un anticipo de liquidez, porque o que vai, igual xa sabe por estes anos, que o que iba a gasto corrente, se anticipaba xa, non é do goberno este, xa ven sendo de anterior legislatura, vale? Que se nos está adiantando os concellos, o que saben o problema que temos todos, toda a política municipal, que non a veces falta de orzamento, sino falta de liquidez de tesorería, e se nos adianta esa cantidad. Entonces, o que facemos justamente é eso, ese plan todos os concellos o fan, e é donde na comisión, eso que quería aclarar antes, que vostede me preguntou, dixen a mañá que dixen que había un erro nun gráfico que trouxen, e era o seguinte, que eu dixen que se iba a destinar ás facturas de consumo eléctrico, de mantemento eléctrico, e dixen as do lixo. Pois este ano hai un cambio no plan, chamolle pos por costume, pero neste plan único, hai un cambio en que o lixo non o podemos meter unha parte, pero non todo, vale? Por que razón? Porque o ano pasado non se tiñan en conta esa aportación, se podía meter, este ano non, este ano hai un sitio que tens que restar as outras financiación externa de calquer administración, que me parece lógico, e tamén a financiación que haxa por tasas dese servizo. Entonces, non habería ese gasto, porque habería moito menos. Co cual, podes meter, que tamén están nas bases, outro tipo de gastos, como pode ser as reparacións en vías, as reparacións en abastecementos, por exemplo, moitas que se fan ao longo de ano, en saneamento, se poden meter moitísimas cousas, vale? E que despois, e que poden ver, e que lle poden preguntar á secretaria da Noqueda, porque está nun dos anexos que enviamos. De acordo, iso é o que dixen, que ese plan, pero é normal, pero, a ver, non o culpo, nin se ten que preocupar por entender porque é algo novo para todo o mundo, e entón eu falei que era un plan único que tiña o préstamo, e o préstamo é igual que sempre. É que o préstamo non variou, é que non hai dúbida, non é posible ninguna dubidosa interpretación, porque é exactamente igual que o ano pasado, que o anterior e que outro. Unha parte destinada a a reducción de débeda e outra parte a inversión. Eso é que é inamovible. E logo que hai outra parte que había que destinar obrigatoriamente, dicen, as facturas que non cumpriran o PMP. Perdón, eso que pasaran o PMP. E logo se aclarou que eras que eran antes do 31 de agosto. E aí o resto iría a inversión. E o que dixen é que había un que íbamos a destinar todo a gasto corrente e logo xa teríamos que consignar unos orzamentos de 68.000, que sairían tamén de compensa, pero é iso que dixen.
E non pasa nada, se aclara ahora, para eso é a comisión de xamañán, para eso este No, pleno, a comisión de xamañán non para ten eso nada que este ver pleno. ca Bueno, axuda do favor. dígolle, é que é unha discusión tamén estéril, Bueno, sí, pero... porque o plan é o plan, e aparte ese mesmo día recordo perfectamente que lles facilitei, estaba o señor Turnes e estaba usted e lles dixen se querían unha copia do BOP e o señor Turnes me pideu, creo que lle facilitei unha copia do BOP para que vostedes foran mirando as bases. Lles comentei o destas subvencións, e comentei que había que irlo mirando porque había moitos cambios. E se deron nesa xunta dos portavoces foi onde se dou, lle dei toda a documentación que eu tiña nese momento e que había que facer un estudio, pois tanto a nivel de intervención, a nivel de contabilidade, pois da débeda nese momento, das facturas que superaban o PMP e todos eses datos que nos facían falta e que non iban a dar moito traballo, deron sobre todo porque é novo, a todos os concellos para facelo adaptándonos ás novas normas. Iso foi o que se dixo e tampouco que agradecemos, que nos recoñecemos deste plan? O adianto. Igual que xa hubo 50% durante todos estes anos, pois que agora podas meter todo o gasto corrente nun e que teñamos ese adianto de liquidez que nos permita, pois, ao mellor, se temos que acudir a unha operación de tesorería, que sexa menor que estes anos. Vale? Agora, eu non podo suscribir, sí que pode haber remanente, pode haber remanente, sí que pode haber baixas, pero a día de hoxe a cuantía é este, eu dixen e remarco, a día de hoxe nós temos 107.000 euros menos. Si dentro de 6 meses igualamos ou superamos, eu diré aquí outra vez, porque eu estou representando os veciños de Lousame, finalmente o Concello de Lousame, isto que era hipótesis que eu teño aquí mandados os proxectos, que son 215.000 euros que poño no complementario, que veñen para Lousame, nos felicitaremos todos porque todos estamos aquí para mellorar o Concello, para ninguna cousa máis, non? Pero, hoxe en día, aquí non hai, o que non acepto, disculpo os errores, que é novo e entendo que se pode haber malas interpretacións, pero que non pode permitir que se me diga que isto son falsos, porque eu fixen así que falsificamos datos, o sea, que aquí había datos errados, eu dixen así. Sí, exactamente, no, pero podemos tergiversar. No, pero non están tergiversados, están tal cual, e vostede pode ir mañá mesmo, lle invito que vaya vostede a contabilidade, que vaya vostede a xunto do técnico que xestiona estas axudas, que mire unha por unha pois ingresou en cada... e que faga vostede unha... Pero espere, pídolle por favor, que se vostede quere facer un gráfico, isto eu fixen eu, para clarificarlo, se vostede, a mí mesma, é vostedes. Si cree que pode haber un que este máis claro, máis clarificado, pois faga vostede e eu acepto. O que me ratifico é que na xunta de portavoces vostede non falou de meter ninguna obra. O único que falou foi de pagar as facturas e de gasto corriente. Punto. Dixe... Ratifícome neso. Pois eu sinto, eu non vou decir que vostede hasta minte, pero vostede está... Home, o reina me afectou. Bueno, iso é unha palabra super seria que non vamos a xogar con ela, vale? Pero podemos ter todos lapsus, erros ou o que sexa. O que queda claro é que dixen desde o primeiro momento, e a súa compañeira o sabe, que había... Dixen que foi anterior, señor Paradela, foi anterior, que foi cando saleu o plan, a primeira vez que non saliran as concrecións, foi a primeira vez aí, e eu dixen que era inamovible unha obra, e a partir de aí que abrimos aportacións. Vale? Señor Turnes. Bueno, aquí, por favor. Así os coito, que así aprendo, vou aprendo. Sí, Non, eu estou de acordo no que digo, señor Paradela, os informes que nós temos en man non concordan con estas cifras, e, ao contrario, dignos que imos a percibir... Imos a percibir, futuro. Sí, vale, eu creo que estou falando eso. Íamos a percibir un 25%. E eu sigo, e eu se iso creo pasa... que hasta ahora estaba falando, dixen eso, non dixen xa percibimos. Non dixen, ímos a percibir un 25% máis. Creo que é o que estaba dicindo. Creo que non estou errando, ni mentindo, ni nada polo estilo. Estaba me expresando correctamente. Sí, señor. Vale, entonces considero que isto a mellor pode ser un pouco capcioso ou tendencioso. Aí sí que non estamos de acordo. Bueno, no, xa sei que non estamos de acordo. Vamos a ver, vou a poñer en letras, poñalle vostede arriba e con mayúsculas, aquí, para que xa isto, porque eu dixen 50 veces, menos mal, solamente un segundo, é que cando dixo que cando se supere eso tamén vai vir aquí a pleno e reconocer que a financiación por parte dos plans da Diputación deste plan único que tantos resquemores e malestares de causa... Que plan?
Nas fotos Vamos a ver, que se saliron na prensa na Voz de Galicia, viese moi espallada ali en compañía de determinada xente. Bueno, considero que este plan vai ser beneficioso para todos os veciños de Lousame, para todos. Ben, todos os plans da Diputación, sempre que traen inversión para o Concello, son beneficiosos para o Concello de Lousame. Eu dixen, creo que xa está grabado, normal, está grabado, eu dixen 1, 2, 3, 5, hasta 6 veces que a día de hoxe a inversión que temos é isto. Se vostede é capaz de asumir o compromiso aquí, e o mesmo que lle digo ao compañeiro, de que o complementario de 215.717,87 ou máis vai a vir para o Concello, se vostede o suscribe, nós o incluímos no orzamento que estamos elaborando inmediatamente. Pero eu a día de hoxe non o podo poñer no orzamento. Hoxe no orzamento, se o elaboro, cando este, a secretaria este con el, teño que poñer o que teño a día de hoxe. E digo que, aparte, non sei por que estamos nesa discusión, porque dicen que me parece, igual que mantiven outros sitios, en outros lugares, cos da casa e cos alleos, digo que o que si é bo é esa anticipación de liquidez. E que eu reclamo, e vostedes supoño que comigo, e vostedes comigo, que ao menos, e creo que non é só do noso Concello, que é pequeno e de pouca población, ao menos se iguale, pero se non se supere o que se nos dou o ano anterior, vale? E a diferencia, a día de hoxe, isto non é cancioso, isto é real, e eu te invito, a ver, señor, quere que traia, eu me levanto agora mesmo, eu me levanto, pero, pero hai reincontro sexual, eu me levanto agora mesmo, se quere, vou a buscar o boletín onde están publicados os datos que se nos conceden a Lousame e os leo vostede mesmo. E se vostede cree que aquí hai algún que este errado, eu lle invito que no próximo pleno, se hai algún erro nesta relación, que mo diga que eu o corrixo, pero aquí non hai ningún erro. E pode ser que a final deste exercicio, que no mes de xuño, que cando teñan remanente, como vostedes din, se o teñen, pois nese momento que digamos, bueno, temos 200.000 euros máis, igualamos ou 107.000, igualamos o ano pasado, ou superamos en tanto, vale? E todo iso te diremos. E dixen antes, e volvo a repetir, que estamos repetindo mesmo, e eu me felicitarei como lousamiana e como alcaldesa de que teñamos máis recursos para o noso Concello. A día de hoxe non. Vale? Que van a ser, eu digo, ojalá e fagan todas as xestións posibles, que eu tamén as farei nos seus grupos e eu no meu, para que se incidan que veñan esos recursos. Que é o que temos que facer como servir. A ver, nós aquí estamos como concelleiros e o alcaldesa, pero nada máis. O que temos que facer é reclamar ante outras institucións que veñan a prestar o que estamos a facer. Eu é o que fago. Non fago nada máis neste momento, nesta situación e noutras, vale? Nas que me toca agora desempeñar. Señora Cao? Eu simplemente teño dúda porque se fixo, se iba a falar os mesmos temas que agora do plan de obra, porque se fixo a reunión a mañá no pleno extraordinario ese. Non chama ya X. A ver, lle informo, porque acaba de chegar. É unha comisión de seguimento e control, vale? Que está en algúns concellos, os de máis de 5.000, están obrigados a facer unha comisión informativa. Nós temos menos de 5.000 e non temos por que ter a comisión informativa, non é obrigada. Temos comisión, non temos, non está constituída. Temos unha comisión de seguimento e control. Entonces, sempre que é posible, antes do pleno, ou facemos xunta de portavoz ou facemos comisión de seguimento e control. Sempre que é posible, antes dos plenos, se non é posible convocar a comisión, facemos unha xunta de portavoces e neste caso se convocou a comisión de seguimento e control. Aí se deron outras informacións que non as vou a dar hoxe, non as vou dar agora aquí porque non hai rogo se pregunta, non hai informacións da alcaldesa e lles farei outros proxectos, de outros plans que se están a facer. Deixeme acabar. Pero vostede todavía non tomara posesión, por eso non a convoquei, porque non podía convocar, vale? Na próxima comisión, vostede vai estar convocada. E ides falar do mismo de hoxe a mañá? Vamos a ver, falaremos deso, se me preguntan, ou se vostede quere saber, e nesa reunión, vostede digo, mire, podía decir, fai un rogo e me di nesa comisión, se facer un rogo, se lle podo poñer ao día de todo o que falei na comisión anterior. E por xentileza e por condescendencia, sin ningún tipo de problema, porque tamén a miña obriga trasladarme, e traslado ese día, vale? Pero na comisión non estaba vostede porque non podía estarlo, e o que se tratou foron estes temas, e vostede me di, por que van os temas do pleno? Porque é como un adianto os temas do pleno e se lle traslada toda a información. E, ademais, mire, lle digo, as informativas, incluso se fai un dictamen e se vota, donde é obriga a facelas. A mañá que digas. A ver, nos concellos que teñen máis de 5.000 habitantes, as obrigadas. hai a informativa, vale? E entón é igual que a de seguimento e control, o que pasa que nas informativas, que son obrigadas, aí se vota, e se vota os puntos do pleno,
votos a favor, a veces, e despois no pleno se volverá a votar, pero é como unha información anticipada que se llega aos grupos para debatir eses puntos, como teñen a documentación na casa, poden ter dúbidas e poden plantexalas xa nesa reunión para traer, bueno, cando tenga a súa estrategia, para traer despois ao pleno pois as cousas aclaradas e a aclaración que queren facer no pleno, Claro, vale, pero é así, hai que tratar esos puntos anteriormente tamén. claro. E agora, para aforrar, mi modo de aforrar o tempo, é aforrar, porque eu agora no segundo, no comité que me podo meter, a mí interésame perder o tempo en saber o que pasou no primeiro. Pois eu consideraba que era mellor que puxera de su pleno a mañán, ou sea, o pleno a mañán. Non poñer isto a mañán, aproveitando que había o pleno, ainda que fora estender un poquinho máis o pleno ahora. Pero non, É máis cómodo, pero non é cuestión, a ver, o pleno ten unha Unha dúda, é remunerada a da mañán? pero non ten nada que ver. Pero quero sabelo, porque tamén me fai que desconfiar É eso. igual que o pleno, señora, pero Claro. non lle vou dicir, señora Campos. Os nucleares. No, pero aquí, cando vostede sai dentro dun rato, eu tomo con vostede un café, atuteo, pero aquí non o fago con vostede, teño que facelo con todos, así, porque o pleno... Xa o sei, a mí tampouco, pero que me entendeu, pero aquí o fago así con todos os membros da corporación, vale? Eu vexo máis cómodo, pero sabe que pasa? Non encontrei o sentido, porque claro, eu ahora Non se preocupe. Eu agora vou perder tempo no próximo día, porque a mí Non se preocupe, lle digo agora, non se preocupe. Eu lle explico por que non no pleno. O pleno ten unha hora do día establecido. Claro. Este extraordinario urxente, nos extraordinarios non hai rogos e preguntas, vale? Entonces, si nin a información que me podía poñer agora aquí para das obras que están iniciadas agora, da que se vai iniciar esta semana, da contratación de persoal que vai haber, eso non o podo facer agora aquí, porque non hai rogos e preguntas, vale? Neste pleno, se fose un pleno ordinario, sí. O que podemos facer, se vostede quere, agora, cando abandone a sesión, cando levantemos a sesión, eu, fora de aquí, vengo ao meu despacho e eu lle digo, o despacho, calquer espacio que haxa no edificio municipal, e eu lle digo os temas dos que van a mañá, o resto dos compañeros. Non me parece correcto, porque eu como son partido, ou sea, estou participando tamén no partido político, parece moi feo, eu penso que habería haber a oportunidade de celebrar o pleno conforme eu entro, para que soubéramos todos nese petit comité da mañán, e non ter que ir a hora do despacho. Pero vamos a ver. Ou o próximo comité explícasme. Non? Eu penso que é máis correcto. Non lle chame petit comité porque algo está Perdón. constituído Estou e está pensando. aberto e non hai ningún tipo... Hasta o momento que me vou vocabulario un pouco... Pero non se preocupe que isto se aprende. Todos estamos aquí para aprender. Pois bueno, esa era a miña dúbida máis. E se ten algunha dúbida a nivel organizativo de como cada Os pasos ou o que sea. a secretaria lle informa cando vostede pedida de como se organiza o pleno, de que se distingue o ordinario do extraordinario, porque todo o que queira preguntar. Moitas gracias. Ben, vamos ao segundo, con respecto a Manuel Interview, temos que anotar a aprobación deste plano municipal de mañana da Cultura da Casa. Votos a favor, votos en contra e abstencións. Que conste nada que vai por desinformación, neste caso tamén. Solamente con isto apuntarle brevemente. Me parece que o martes, non? O martes, é a documentación. Martes pola mañá, se remitiu a documentación a todos os concelleiros. O martes se remitiu a documentación deste pleno, a teñen desde o martes na casa. Entón, cando lle chegue, aí van a estar a documentación a que lle levaron a vostede cando a convocaron, porque non sabíamos se iba a chegar, se vostede iba a presentar a documentación ou non, pero por se acaso que tivera, igual que os demais concelleiros, aí lle chega a documentación deste pleno, que van todos os puntos a tratar, ao orde do día, e a documentación que lle aporta, que lle aportamos dentro aquí. Se necesita alguna aclaración con eses puntos antes do pleno, para complementar, porque ven ao Concello, pasa por Secretaría e dides, quero ver os proxectos, quero ver toda a documentación, toda a información a temos a teñen todos os concelleiros. Vale, gracias. Segundo punto, último punto da modificación. A aprobación se procede a modificación de crédito cálculo 2017, modalidade de crédito extraordinario financiado do PAI 2016 de 329. Este simplemente xerar o crédito para contratar o PAI.
que correspondería ao plan de Barballar 2016. Que obras había neste plan? Pois había o acceso dende Seoane ata Cerquides, había un tramo que se fixera noutro plan ata Silvarredonda e Froxán, que era a continuación dese tramo, nesa mesma carretera de Silvarredonda e Silvarredonda ata Froxán, e tamén unha actuación na Porta de San Xusto entre Barbo e Fontefía, nos accesos que ao menos están no último ramal que hai na carretera de Santiago Nova, á esquerda, despois de pasar a fábrica de móveis, ten unha entrada que ten unha cova enorme ali, pola que están facendo unha granxa que vai entrar en uso, están das licencias, e vamos a intentar que teña unha parte, polo menos, deixar a lista. Pois aquí se fai a xeración, simplemente trasladarlo, porque do plan de orçamento deste ano para poder contratar, vais iniciar a contratación. Entonces, votos, se ao principio nos bueno, en forma de secretaria, da interventora, de intervención, cumplimos a regla de gasto, cumplimos os parámetros e ao final de ano se verá a estabilidade, como lle comentou. Votos a votación, votos a favor de esta selección para facer esas obras. Votos en contra, por el non sei se hai abstencións, por a mesma razón que antes. e levantamos a sesión.